Chega o frío e todos queremos acender as nosas cociñas, as nosas estufas e, por suposto, tamén as nosas chemineas. Iso sí, hai que ter algún tipo de precaución para evitar riscos e non ter consecuencias graves. E para iso, para darlle unha boa limpeza, temos que recurrir, por suposto, aos profesionais, como Manu. Moi boas tardes. Hola, boas tardes, que tal? Bueno, estás aquí en plena faena. Efectivamente, pillastes-me aquí a tope. É habitual que procrastinemos, que deixemos pasar accións como estas, limpar as nosas chemineas? Sí, é moi habitual, a xente despístase e hai moita xente que hasta a día de hoxe que non sabe que isto ten un mantemento. Canto se lle debe dar, máis ou menos? Dependendo un poquinho da leña que se queime e de todo, pero bueno, recomendamos a xente que utilice ben a cociña, pois cada ano, e senón, pois cada 2-3 anos, sí que é recomendable facerlle unha limpieza. Claro, non facela, estamos falando de que nos pode traer grandes consecuencias para a saúde, mismamente, non moito risco. Sí, unha que nos pode arder a casa e outra que podemos ter unha intoxicación de monóxido de carbono, entonces, da cual non nos imos dar conta. Por eso, entonces, é moi recomendable, pois eso, facerlle un mantenimiento, dependendo de como tal, pois cada ano, cada 2 ou cada 3 anos, dependendo un poquinho. Entonces, como se fai ese mantemento pola vosa parte? Nos utilizamos isto, cando queiras, utilizamos isto e que o metemos pola chimenea. Isto, como podedes ver, entra o que sería desbrozando todo e queda o conducto, vamos, super limpo nese sentido, non? Sale sarrallo, sale todo que haiga pegado, pois queda todo perfecto. Neste caso aquí temos unha chimenea francesa, se limpiaría todo o conducto, despois desmontámola toda e limpiase todo en baixo para que quedara perfecta. No caso das chimeneas de leña, o que se fai é que se limpia ata a cima de todo e despois, moi importante o codo, que o codo quede limpo, porque senón aí acumula moitísimo sarrallo e aí é onde empezan a facer fume e non se deixan acender. Despois, sí que se sacan os discos, limpase todo, temos tamén aquí máis cousiñas. Máis ferramenta, Mario. Obviamente temos aquí diferentes cabezales para adaptar, imagino. Para adaptar, mas para cada chimenea un mundo, son diferentes, hai nas de aceiro, hai nas de ladrillo, hai nas de uralita. Entonces, pues, con isto chegamos a todos os lados. E despois tamén temos que sería el cabezal de cadenas para cando está o sarrallo pero pegado, pero moi pegado. O sea, mira hasta que punto chegamos de que nos despistamos e hai que utilizar cadenas para a chimenea, non? Sí que recomendamos nese sentido, pois que nós mesmos na casa lle podemos facer un mantenimiento, pois limpiar o codo e o que é o tiro, eso é moi importante, e despois, pois mira, un simple cepillo de limpiabotellas. Pois ti sacas os discos da cociña e pasas yo todo para que o fume sempre pase. E así con isto, pois terías ti un pequeno mantenimento feito para que a tua cociña pois tire ben e quente ben, porque iso é moi importante, porque se tira mal vai quentar menos, vai gastar moitísima máis leña, o sea, tes todo inconvenientes. Falando de leña, tamén aí vai un consello, verdade, como encender as chemineas, porque hai un truco para que non se nos manchen demasiado. Sempre debemos encendela con leña miúda e unha pastillinha, mismamente, con eso acendemos a chimenea. Unha vez que estea, pois o que facemos é meterlle o resto de leña. Por qué? Porque senón bota fume e ese fume vai se pegando polas canalizacións da chimenea e é o que acaba atascando todo. Moi ben, Manu, pues moitísimas gracias por estes consellos. Deixote seguir traballando, dalle aí caña a esa chimenea, consellos ben importantes que hai que ter en conta, porque atendede o dato, é máis do 90% dos incendios que se producen en casas rurais, de entornos rurais, pois están provocados precisamente por unha mala limpeza das nosas chimeneas.